O Concello de Boiro reafirma a súa aposta polo rural con diferentes actuacións nas parroquias. Moimenta contará coa mellora dun camiño e ampliación da rede de saneamento. A mellora do municipio é un dos obxectivos que persegue o Goberno local de Boiro, que está a desenvolver diferentes obras por todo o concello. Unha delas realízase no lugar de Moimenta, na parroquia de Macenda, e está centrada na mellora da estrada. Esta mañá o alcalde boirense José Ramón Romero e o tendente de alcalde Luis Ruiz visitaron o lugar para coñecer o avance das obras. Gracias a esta ventana de bo tempo que tuvemos estes días, pois avanzaron os traballos e vemos como xa só falta rematar ca capa de aglomerado, unha obra que entendemos que é moi necesaria para aquí, para o centro da aldea, onde o que se pretende é mellorar o acceso, como digo, á propia aldea. O que se está a facer é a colocar nun dos laterales da cuneta unhas tuberías de pluviales, unhas tuberías que teñen un longo de máis de 450 metros, con eso que se pretende é ganar ancho e que eso lle permita, pues, máis comodidade aos veciños á hora de tanto de chegar ás súas vivendas como de que teña que vir algún tráfico un pouco pesado, pues que teña un acceso un pouco máis cómodo. Rematarase cunha capa de aglomerado e aproveitouse a actuación para engadir un pequeno tramo de saneamento. Para pensando no futuro de que hai algún tipo de necesidade de conectar o saneamento de parte das casas máis altas da aldea, que se podan conectar, xa se deixa preparado tamén este pequeno trozo e, esperamos que a obra se remate xa ca capa de aglomerado o máis rápido posible e que os veciños podan disfrutar desta obra. O orxedor local afirmou que se trata dunha obra moi importante para Moimenta. Estamos apostando polo rural, obras importantes, como pode ser este vial que dá acceso ao núcleo principal da propia aldea pola configuración. Pois as entradas son dificultosas, con esta sí que vamos a gañar, como dicía él, pois espacio para entrar vehículos de emergencia, incluso vehículos pesados que dan acceso a este núcleo, e unha obra que está financiada aparte por Agader, por a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, e, a verdade é que moi contentos por este tipo de obras e polo servicio que se está prestando ao rural. Polo que destacou a necesidade de facer este tipo de apostas para impulsar o rural e facilitar a vida dotando de máis servizos á veciñanza, algo que apuntou o Concello leva facendo tempo con máis actuacións como as que se realizaron en Moimenta con anterioridade. Ano non só estuvemos facendo esta obra aquí neste lugar, un pouquiño máis adiante tamén acabamos de facer tamén unhas aceras na carretera que vai hacia o Evadez, a estación de vixilancia aérea, tamén fixemos unhas aceras dun tramo considerable. Acabamos tamén, fai un par de semanas aquí na DP, tamén facer un tramo de acera cun cierre para aguantar tal, e a verdade é que estamos contentos que as obras que estamos facendo aquí en Moimenta son pequenas obras, salvo esta que xa un pouquiño máis grande que estamos falando de preto de, 91.000 euros, pero sí é verdade que esta obra que acabamos de terminar estas semanas tamén creo que se vai a 10.000 euros e vamos facendo pequenas actuacións pero moi necesarias. A mellora deste camiño de Moimenta contempla tamén a colocación da rede de pluviais.